soben toda a injustiça. É vento feito de sono, é vento feito de medo, é vento feito de aldrajes, é vento. É o vento da injustiça. A plataforma cidadá que volten a casa para amenizámonos da túa volta á terra, tío. Depois de máis de 5 anos preso e dispersado por distintos centros penitenciarios españóis, Uxío por fin volta a Galiza. El e o seu contorno afectivo e político tivemos que soportar a represón, os maus tratos e humillazóns que carcereiros e institucións penitenciarias ofrecen a quen non asume a sumisión imposta. Cuanto máis longe te levaran, máis perto estabas dos nosos peitos, máis raiva, máis luita, máis amor. Cando che castigaban nas telas de isolamento, respostábase con máis denuncias e máis solidaridade. Se tú non podías vir ao país, ia ao país detrás de ti. A resistencia contra o embrutecimento e isolamento das cadeas é unha experiencia dura, mas que levamos con a cabeza alta e que nos reafirma no noso compromiso. Queremos deixar constancia de que non vai haber un só preso independentista galego sen o respaldo do seu contorno social, porque son persoas plenamente integradas e queridas nas súas vilas, nas súas familias, rodeadas de amizades e compañeiras, persoas con un arraigo estável e fondo, cos pés na terra. Os intentos de desarraigar patriotas galegos é cruel, degradante e, sobre todo, inútil. Da plataforma cidadá que volten a casa, non cesaremos na denuncia da represón e da dispersón, e podemos asegurar que, mentras non sexan repatriados, encargarémonos de levarles a naquiños da casa en forma de solidaridade. Nós, vós e todas e todos aqueles que respeiten consecuentemente os dereitos humanos das persoas presas. Santi, Miguel, Telmo, José, liberdade! Queremos vos na terra. Querido irmão, afortunadamente me pasou rápido este tempo no que estiveches longe. Seguro que a ti te sucedeu o mesmo, mas seguro que no teu caso saliches esta segunda vez coa mochila máis carregada de experiencias e de gañas por voltar ao país e traballar arreu. Pois benvindo. Sabes que temos un fervedeiro no cu que non nos deixa non implicarnos. Non nos deixa ollar para outro lado. Non nos permite facer como que non se pasa nada. Temos a obriga de mudar as cousas. E eu sempre dixen que a máis non é para as nosas futuras fillas, que tamén, senón para nós propias. Benvindo, Uxío. Viva Galiza libre! Viva! Viva Galiza feminista! Viva! Viva os presos independentistas! Viva! Sempre é unha ledicia e unha satisfacción poder anunciar e saudar a escarceración dun patriota galego, dun compañeiro. Son estes momentos nos que sentimos unha enorme satisfacción e nos que sentimos que recuperamos algo que nos tiñan arrebatado. E efectivamente, un día de suyo arrebatáranos a un deses galegos e galegas que desde a entrega vital e o firme compromiso militante veñen facendo frente a unha realidade secular de opresión e violencia estrutural contra o noso pobo, que veñen escrevendo algúns dos capítulos máis dignos e máis coherentes da nosa luita de libertazón. Desde o organismo popular antirrepresivo CEIBAR queremos insistir máis unha vez na importancia que ten que cada unha e cada un de nós, desde as variadas formas que existen e alén de filiacións e militancias, acheguemos un grao de area na construción e mantimento desta estrutura antirrepresiva
que cada día se demostra máis necesaria e quase me atrevería a dicir quase imprescindível na luita contra esta legalidade opresiva de exploración e injustiza. Temos a obriga política e moral de exercermos a solidariedade activa frente á represión política e de recoñecermos a legitimidade da luita aberta na defensa do país. Uxío, queremos ter. Benvido a terra. Compañeros e compañeiras, viva a Resistencia Nacional! Viva! A luita é o único camiño! A luita é o único camiño! Boa tarde, compañeiras e compañeiros. Obrigado a todas as persoas que estades aquí hoxe. É un placer estar con a nosa xente, por fin, e sentir a importancia da solidariedade. Non podo deixar de lembrar todos os apoios recibidos nestes anos e a maneira como se materializaron. A xente que contribuístes a facernos compañía por medio de cartas, por medio de visitas, por medio das concentracións solidarias. Aproveito a ocasión tamén para dar un agradecimento especial ás compañeiras e aos compañeiros de Ceibar e da Plataforma, que sempre tiveron unha presencia incansável e un apoio incansável para todos os presos e presas. Unha das motivacións do sistema penitenciario é estender o castigo a través do medo a todo o entorno dos activistas presos. Podemos dicer que nós fixemos fracasar esta estrategia por medio da denuncia e da solidariedade. Pero debe darnos, o que debe darnos realmente medo é evitar as ruínas do país que nos está a destruir España. Nos últimos tempos acumulanse as consecuencias de unha despeita planificada e executada con mans de ferro polos políticos, por xuíces, por empresarios. Continúan os ataques á lingua que segue en trance de desaparición. A febre do crecimento económico está a sepultar en asfalto os nosos vales e as nosas montañas, a pesar de que son evidentes os sintomas de que se trata dun modelo esgotado. Crescentes capas de galegos e galegas se ven reducidas á pobreza máis indigna e os dereitos recúan para toda a xente, ao paso que o Estado español se estende a cada día máis parcelas da nosa vida, xa nen fin se protexernos, senón que se lanza directamente ao noso saqueo. Isto só se mantén pola extensión de un andazo perigoso, a praga do egoísmo, do individualismo e da apatía que domina o noso povo. A pesar de sobraren os motivos, nunca tan vencido anímicamente estivo a xente do común. Mas non estamos sós nen desamparados. Como digo a compañeira que falou hai pouco, aínda temos algo de noso. Esta terra en man común que chamamos o independentismo, onde vivimos, cooperamos e loitamos. Veixo con moito orgullo que esta aldea que temos se fai máis rica e máis diversa, e que ensaia dúcias de formas de construirse e de defender os lindes e a súa viciñanza. Vou rematar traendo a esta praza coa palabra aos militantes que están perseguidos e aos militantes que continúan presos por defender con toda determinación os dereitos deste país. Pido nestes momentos que desde a trincheira que cada un ocupe teñamos presente a todos estes compañeiros e compañeiras. Toda comunidade que esqueza aos represaliados debilítase e perde de antemán a batalla que libra. Máis aínda cando de dentro das cadeas nos reclaman complicidade e apoio para a súa reivindicación de volta á terra. Somos continuadores de un longo camiño que a nosa xerazón só acaba de comenzar a percorrer. Esforcémonos por facernos dignos continuadores dos que nos precederon. ¡Viva Galiza Ceibe! ¡Viva! Pero antes mortos que os cravos. Sempre.